Boas noites, comezamos cos deportes. No fútbol sala, empate do Noia Portus Apóstoli no amigable que os enfrentou ao Parrulo Ferrol. Un a un foi o resultado final no parque do Agustín Burís. Os noieses continúan preparándose para o inicio da competición. Noieses e Ferrolans brindaron un gran espectáculo no parque do Agustín Mourís, que tivo que agardar para ver os goles, pero presenciou un emocionante choque de alto nivel neste período de preparación. Terceiro compromiso amigable de pretemporada para o Noia Portos Apóstoli en menos dunha semana. Terceira prova a que saían os de Marlon Velasco con intencións de refrendar as boas sensacións debuxadas nos dous anteriores e de panso tentar lograr un segundo triunfo ante un cadro de persoal da División de Ouro. Impuxeron as escuadras noiesas e ferrolas un ritmo alto de partido nos primeiros compases do mesmo, Como xa doita a facer, os brancos buscaban ao seu rival na presión nese inicio, do mesmo xeito que os de Héctor Souto na outra parte da cancha. Dese comezo vibrante e intenso no que o Noia contou coas ocasións previstas, saíu como dominador do encontro o Parrulo Ferrol, fixéronse pouco a pouco co esférico e obrigaron aos de Velasco a multiplicar os seus esforzos defensivos. Aproximándose ao Ecuador da segunda metade, o Parrulo insistía en buscar a diana do empate de de o balón parado. De novo, Tales e Kevin Kiss, que acababa de ingresar a pista, intimidaban aos brancos desa forma. Precisamente este último anotou o gol das Tauas, nunha acción na que o Portos Apostolí defendeuse como pudo ata que non quedou máis opción que claudicar. Tiveron as tantas os noieses como os ferrolans, pero Domingo e Espíndola mostraronse sempre un paso por encima neses en momentos, levando o partido hasta boas finais. Agora os noieses esperanlle cinco de descanso